acompañado pola conselleira do Mar, Marta Villaverde, representantes da firma norueguesa, e xunto ao alcalde Julián Bustelo e demais autoridades locais. O presidente da Xunta, Alfonso Rueda, asistiu esta mañá en Rianxo ao acto simbólico de colocación da primeira pedra da nova planta de procesado, envasado e distribución de peixe que Stolt Sea Farm pretende levantar no Parque Empresarial de Té. Durante a súa intervención, o titular do Goberno autonómico reivindicou o liderado de Galicia en acuicultura, abogando por atraer cara a nosa comunidade novos investimentos vinculados a este sector. Cando decimos que somos unha potencia pesqueira, pensamos, lóxicamente, nas industrias extractivas, pesca de baixura, todo o marisqueo, toda a riqueza que supón, os nosos barcos que están pescando en todos os mares do mundo, pero tamén hai unha parte importante, cada vez máis importante, que ten que ver cos produtos do mar, que é a acuicultura, que é unha porcentaxe importante da alimentación das persoas, e sempre que falamos da soberanía alimentaria, que é un dos obxectivos estratégicos de Europa, se non temos en conta a acuicultura, esa soberanía alimentaria sería imposible. Ademais, que ten que ver con todos os estímulos do consumo dos produtos pesqueiros que tanto nos interesa. Esa iniciativa do bono peixe tiña que ver, nese sentido, esa chamada de atención para que consumamos produtos do mar, consumamos peixes feitos en Galicia ou ben sacados do mar ou ben a través dese tipo de industrias que son fundamentais e que, cando están impulsadas por empresas como a que se nos convoca aquí, teñen todas as garantías, son os primeiros interesados en cumplir, e nós tamén en exixirlles máximas garantías de todo tipo. Rueda tamén puxo en valor o compromiso da firma con Galicia e agradeceu á compañía que siga a apostar pola nosa comunidade para desenvolver os seus proxectos de expansión. A nova planta de Stolt Sea Farm en Rianxo, un dos 18 proxectos industriais declarados como estratégicos en Galicia, suporá un investimento próximo aos 45 millóns de euros e prevé a creación de máis de 170 postos de traballo directos.